Comeza oficialmente este acto de presentación do primeiro libro sobre a historia de Quack FM. Podemos virnos arriba como corresponde. Antes de meternos na presentación en sí, imos de ceder un momentiño a palabra a Roberto Parga, o presidente do Circo Artesáns. Hai que dicir que nós estamos aquí fardando de cumplir 30 anos. O Circo Artesáns cumple en 2027 180 anos. Bueno, eso, son Roberto Parga, o presidente do Circo Artesáns. Eu solamente viña para saludar e agradecer, saludarvos por estar aquí na nosa casa, e agradecer que contaran con este espacio para facer este evento, non? Nada máis, solamente vou dicir o que digo sempre. Me dá un pouco de rollo ver aquí ao concejal porque sempre digo o mesmo discurso, pero bueno, é o que sinto. Coincidimos en moitos pequenos actos desta asociación, de outra asociación. Eu quero resaltar a importancia que teñen as asociacións máis pequenas, medianas, como esta, ou máis grandes, na vida da cidade, no sentido de somos coruñeses por esta cantidad de asociaciones. A nós, evidentemente, a máis antiga, bueno, casi 200 anos, 180 que vamos cumplir, pero hai nas con 100 e pico, con 80, unha cantidad de asociacións culturales, deportivas, de un xeito. É importantísimo a implicación que teñen as institucións. Eu teño que agradecerte, teño que agradecer á alcaldesa, que as manteñan vivas, que sigan funcionando. E van a funcionar con ou sin colaboración, pero coa colaboración moito mellor, e engrandece máis a cidade. Este salto que deu o Circo Artesáns unhos anos pa aquí, bueno, evidentemente non podía ser se non houvese colaboracións. A alcaldesa Inés se implicou desde o principio, cando eu entrei un pouco despistado aquí. Teño que recordar tamén a Llolla, que axudou moito para darlle ese impulso. Nada máis, quero, bueno, Gonzalo, sí, os outros partidos tamén colaboran e tamén axudan, non quero esquecer, non estou facendo un peloteo aquí, que sí, que o digo do corazón, que colaboran, pero sí, se implicaron, pero ese coruñesismo, esa implicación é fundamental. Por eso, bueno, o que celebramos hoxe é importantísimo. 30 anos, bueno, para a miña edad 30 anos foi antes de ayer, pero bueno, non son 30 anos, non? 180 son, pero cantidade, por eso hai que seguir apoiando este traballo de menudeo de institucións. Eu non sei se en outras cidades pasa isto, pero nesta sí pasa, cantidade de institucións, un montón de todos os términos. Xa me enrollei demasiado. Bueno, en fin, moitas gracias por contar con o noso espacio, un espacio aberto. Hemos sido desde 180 anos pa aquí o Ateneo de Galicia, seguimos sendo o Ateneo de Galicia. Estamos, a directiva que eu represento, empezando un proxecto novo que empezamos fai 4 ou 5 anos, ou 6, xa non me acordo. E queremos ser o que sempre fomos, o faro que ilumina. Creo que vin aí a Xurxo Souto, por aí, o vin antes, que decía cando o Circo de Artesáns funciona, ilumina todo o barrio de Pescadería. Queremos ser ese faro, ese Ateneo de Galicia. Por eso estamos súper agradecidos que hayades contado con nós para este evento. Bueno, moitas grazas. Pois sí, moi certo iso da importancia das asociacións. Vou comezar, porque o programa, isto vai ser un programa de radio, lóxicamente. Por lo tanto, vou facer un previo, isto é a produción do programa, o que vou contar agora, en uns minutiños arrancamos de verdade. Pero sí que hai que adicar pois uns minutos previos a eses agradecementos que estaba facendo Roberto. Voume engadir porque é evidente que a casa na que levamos dende 1996 é a Universidade da Coruña, así que Ricardo e toda a xente que o fixo posible previamente.
creo que non é nada doado ter confiado nun rapaces que chegamos con unhas ideas tolas alá polo eso, a finais dos 90 e que continuamos aquí, agora somos rapaces de todas as idades, bueno, unha maravilla. Estou vendo a tanta xente coñecida que xa me emociono porque facía tempo que non vía uns cantos. Por suposto, grazas infinitas á Consellería de Cultura e Turismo, Gonzalo, Uxío, Inés, porque este libro é posible grazas ao convenio anual que ten Coac FM. Evidentemente, cada ano toca pensar en que investimos os cartos públicos. Somos moi conscientes da importancia de facer un bo investimento deses cartos e creo que eles son conscientes da importancia de saber repartilos do xeito máis equitativo posible. Así que grazas, porque creo que vai quedar para a historia da cidade. Estamos convencidos de que non van chegar os 800 exemplares que fixemos e vai tocar seguramente co convenio de 2026 facer outra tirada. Ben, e non me quero esquecer tampouco da Deputación da Coruña, porque realmente todos os avances tecnolóxicos que vivimos en Coac FM, acabamos de instalar as cámaras no segundo estudio, temos o José Couso e a Rafael Arbada xa con cámaras por todas partes e agora mesmo Coac TV é unha realidade para quen o desexa. Detalle importantísimo, os que facemos radio e non queremos sair en ningún sitio e ir despeinados, seguimos podendo facer iso, que mola moito. Así que grazas tamén á Deputación da Coruña. E sigo co previo porque isto hoxe comeza unha celebración que vai durar un montón de meses, porque realmente os 30 anos de Coac, tendo en conta que os 25 apareceu unha pandemia e non lo roubou, pois agora o 30 vai ser festón asegurado. Entón, non vou entrar en todos os detalles de todo o que temos preparado, pero sí dicir 3 ou 4 cousiñas que creo que son importantes, porque ao mellor aínda non vos enteráchedes. 21 de marzo, sábado 21 de marzo, 13:04, Plaza de María Pita, foto colectiva de toda a xente que fixemos Coac, de todas as nosas familias, que anda que non nos teñen botado de menos pola cantidad de horas que pasamos arriba, ointes, etcétera, etcétera, o día 21 de marzo, que evidentemente despois imos a tomar o vermú, e pola noite temos a gran cea baile, a que moitas e moitos xa estades apuntadas, e o resto idevos apuntando no Hotel María Pita, aí enfrente da Fonte dos Surfistas, que vai ser unha noite épica. Eso é o 21. O día 27 de marzo é o día exacto no que cumplimos os 30 anos, onde imos ao Teatro Colón da Coruña a escoitar música en directo. Tenemos un concerto de Pedro Pastor, de Silvia Penide, que está por aquí, porque ademais participa no libro, e de César Decenti, porque os dous coruñeses que teñen unha carreira longa, ademais de facer unha carreira longa de música, fixeron un programa en Coac, están ese día tamén no Teatro Colón. E en abril nos traemos a todos os nosos compañeiros e compañeiras de radios comunitarias e algunha tele comunitaria que aínda queda, e iso é un mérito infinito, a celebrar o encontro da Rede de Medios Comunitarios en Coruña do 17 ao 19 de abril. E aproveitando neste momento tonto que teño o micro e que acaba de entrar Manel Cráneo, pois vou pedir un aplauso para o autor da portada. Ben, remata esta introducción con este momento épico de justo entradas aí, aparte de, bueno, Carlos e máis xente que foi entrando por aí. E agora sí, dentro sintonía. 29 99 69. Merci de nous rappeler. Ciao. 2 de la tarde, 28 minutos en Radio Recuerdos. Su suerte merece un chance. Que bonitas son as ondas radiofónicas que levan a vida ás vosas casas. Viva Coac FM. E comezamos. Estela. Arranca Estela, a nosa compañeira, que tivo un traballo moi intenso con este libro, así que contanos. Boa tarde a todas e a todos. Moitísimas grazas por estar aquí. Encántame ver a tantas caras que levo meses falando con vos polo correo, moitos nin sequera me poríades cara a min. Así que, bueno, estou encantada de vervos, despois abrazarémonos todos, espero, os que aínda non tivemos tempo.
Certo que o traballo o que está dicindo Tomi, o traballo foi épico, realmente, pero non foi meu solo. Están 57 capítulos no libro, pero hai máis de 70 persoas, autores e autoras, que escribiron para recordar, para ter este recordo que vai quedar para toda a vida, ademais, en cada unha das etapas, pois que cada un deses autores e autoras pasaron pola emisora. Tamén tivemos a sorte de contar con outras persoas que non son compañeiras, non son parrulas, non? Compañeiras directamente de Cuac, pero quixeron participar tamén porque por diferentes motivos estaban implicados. Tamén moitísimas grazas a todas estas persoas, por suposto, sobre todo pois a Inés, Ricardo, non sei se sabedes xa quen escribiu ese último capítulo, ese capítulo número 57. Éramos 70 persoas as que estábamos implicadas e de repente apareceu o número 71. Foi casi un milagre gracias a Tomi e a algún coñecido que ten por aí. Temos a grandísima sorte de contar con Iñaki Gabilondo no libro. Sí, Iñaki Gabilondo, encántame ver as caras das persoas que non sabíades que estaba. Podemos, por favor, un aplauso, ainda que non o teñamos aquí. Pero gustaríame dicir que é certo, Iñaki Gabilondo é un tío que coñecemos todos, sobre todo as persoas que estamos relacionadas coa radio, para nós é un deus, pero non é máis importante, Iñaki, que cada unha das persoas que estivestedes aí aportando dende o que leva un mes na radio como que leva os 30 anos, como pode ser tanto Tomi como Mariano, como a esos que lle chamamos os fundadores, verdad? Hai moitísimas historias moi diferentes. Podía parecer o mellor que, pois que pode quedar aburrido un libro que estamos todos falando do mesmo, non? Durante 57 capítulos falando pero claro, son versións moi diferentes. O libro ten capítulos pois dende un punto de vista tecnolóxico, dende o punto de vista pois máis histórico da cidade, cultural. Hai capítulos moi personais. A min os que máis me gustaron, confeso, que son os que máis foron hacia a persoa, non? Hacia a historia da persoa dentro da emisora e da radio. Eses capítulos son os que fan chorar ao final, non? Os que emocionan e os que realmente nos mostran que Cuac é unha familia inmensa que quere seguir crecendo, que vamos a seguir crecendo e que non podemos estar máis agradecidas e máis orgullosas de toda esta familia que formamos. Moitísimas grazas a todas. Bueno, son Paula, son a presa e estou aquí forzada, como que ni, porque se me dan moi mal as cousas estas de que se me vexa. A mí o que me gusta da radio é que non se me ve, gústame escoitar voces, ás veces non poñer as caras, e poñeme moi nerviosa estar aquí, por iso, porque me gusta a radio, aínda que agora temos cámaras e temos Cuac TV, sigo sendo moi de radio, das voces, destas cousas, e cada vez que hai así un sitio onde se me vai ver, paso fatal. Entonces, ese é o primeiro motivo polo que estar aquí me pon moi nerviosa. O segundo, que o conto tamén no prólogo, é que me sinto super pequeniña, estando eu aquí presentando nada, cando eu levo 8 anos en Cuac. Fixeron tantas cousas e séguese a facer tantas cousas a xente ao longo destes 30 anos, que como eu seinas, porque son cousas como moi míticas que foron pasando, están aí, hai xente tamén moi mítica que ao mellor non poño cara, de feito aquí hai moitos os que non lles poñía cara, pero se me dices un nome de alguén, pois hai o mítico aquel, sí, que todos sabemos historias de todos, pero eu síntome moi pequeniña aquí. Así que só quero agradecer en nome da asociación e da radio, pois a todos os que participaron nos textos, a portada, a contraportada, as ilustracións, as fotos. Onte envioume un WhatsApp Tomi que ponía son 77, conteinos. Pois a ese 77 e a todos os que, aínda que non participaran, no libro, forman parte de Cuac, forman parte de Cuac FM, formaron parte, outros que ao mellor están aquí que non formaron parte nin forman, pero ao mellor les apetece agora formar parte, e para min é un orgullo
eu ler este libro foi como pois cando lín a biografía de Springsteen ou a de Leonard Cohen, pois isto é como a biografía dunha radio contada moi dende o principio de como empezaron as cousas. É moi fácil empezar a lelo e empezar a emocionarse enseguida coas historias. Como decía Estela, estas historias, a parte persoais de que significou a radio para a xente que o escribiu aí, que o plasmou no libro, pois parecenme importantes e parecenme de agradecer tamén. Pouquiño máis, eu xa digo. Só quero dar as gracias porque eu aquí non pinto nada como quen di, porque xa digo, hai moitísimas cousas que tedes que encontrar no libro para saber que pasaron, porque o mellor vos soan, e non sabedes ata que punto nos impactaron ou como conseguiron que hoxe seamos quenes somos e estemos aquí celebrando 30 anos, que é moi difícil cumplir 30 anos nunha radio comunitaria, loitando, remando cada día. E nada, eso, que moitas grazas a todos e que estamos abertos, por suposto, a quen aínda non este en CUAC, este aquí e se queira unir, pois desde os 0 anos ata os 115, todos podemos remar e todos benvidos, así que nada máis. Por certo, eu agradezo tamén a xente da mesa, a alcaldesa, a reitora, a Estela, e sabedes o pouco que controlo eu de estar frente a xente, frente a tal, que casi me sento no sitio de Ricardo. Pero, nada, protocolo a tope. En CUAC somos así, cutres pero xenerosos, e iso, que xa calo que estou moi nerviosa e nada máis. Que grazas a todos. Boa tarde a todas e a todos. É unha honra para min como reitor da Universidade da Coruña participar neste acto tan especial no que celebramos estes 30 anos de vida de CUAC FM, a emisora comunitaria que marcou no corazón da nosa universidade e que logo destas 3 décadas que teñen pasado soubo tecer pontes entre a comunidade universitaria e a sociedade coruñesa e da súa contorna. Véñenseme á cabeza moitas lembranzas. Tiven a sorte de coñecer os inicios indirectamente. Eu xa era daquela recén chegado profesor na Universidade da Coruña, cando comenzou CUAC. CUAC FM é moito máis que unha radio. É un espacio de encontro, de aprendizaxe, de compromiso social e de participación cidadá. Desde os seus inicios, aló polo ano 1996, cando un grupo de universitarios activos decidiu dar voz á diversidade e á pluralidade, a emisora converteuse nun laboratorio de comunicación cidadá, aberto a todas as persoas, sen ánimo de lucro e cunha vocación transformadora que trascende o ámbito académico. A relación entre a Universidade da Coruña e CUAC FM é fonda e duradeira. Non só compartimos espazo físico, o campus da Zapateira, como todos sabedes, senón tamén valores, a defensa do pensamento crítico, a responsabilidade social, a vontade de servir á contorna e de deixar pegada nela, proxectos como Radio Sénior, impulsado pola Universidade Sénior, ou a cobertura das xornadas de benvida ao estudantado da universidade son só algúns exemplos do estreito vínculo que temos entre a emisora e a vida universitaria. Ao longo destes 30 anos, CUAC FM foi testemuña e protagonista de momentos clave, dende a resistencia ante o expediente sancionador da Xunta que obrigou ao apagamento da emisión en FM, ata a radio viral contra o coronavirus, que nos acompañou neses meses moi duros de confinamento. Sempre soubo adaptarse, reinventarse e seguir adiante, demostrando que a comunidade é un espazo privilexiado para o debate, a aprendizaxe cooperativa e a construcción cidadá. Este libro colectivo que hoxe se presenta e que xa estou ansiando poder ler con detalle, que bonitas son as ondas radiofónicas, 30 anos de CUAC FM, recolle as voces de máis de 70 persoas que deixaron a súa pegada na emisora, desde locutoras, locutores, artistas, ata representantes institucionais, membros da comunidade universitaria. É unha obra coral que amosa a riqueza e a diversidade desta radio coruñesa.
e que será distribuída tamén gratuitamente en diversos puntos da cidade, nas bibliotecas municipais e tamén nas universitarias. Quero agradecer, en nome da Universidade da Coruña, o esforzo e a ilusión de todas as persoas que fixeron, que fixestes, que facedes posible este proxecto, grazas ao colectivo universitario Activos e tamén, obviamente, ao Concello da Coruña, a Concellería de Cultura e Turismo do propio Concello, a Diputación da Coruña, como se comentaba antes tamén, e a todas e todos os que día a día mantemos viva a chama de Cuac FM. Por outros 30 anos de radio comunitaria feita no corazón da universidade, que sigamos tecendo redes, ampliando horizontes e facendo da palabra un instrumento de transformación social. Moitas e agarimosas grazas. Moi boa tarde, moitas grazas a todos e a todas por convidarme a esta presentación. A min tampouco me gusta o protocolo, me espanta o protocolo, entón vou transgredir todas as normas do protocolo, porque Cuac é precisamente iso, non? Transgresión, reivindicación, esa democracia participativa que, a ver... Teño tan recentes os recordos que os traía nun discurso, pero como o bolso quedou por aí, pois mellor vou falar dende o corazón. E aínda a risco de que me mate, cando remate o acto, para min, Cuac FM, que era a emisora universitaria, que tiña 5 anos cando eu entrei na universidade, estaba así na etapa preescolar, agora xa ten 30, xa está na época adulta, licenciada, con traballo precario e vivindo na casa dos pais, pero sigue na loita. Decía que para min Cuac, ademais desta emisora, pois ten un nome propio, e vou non decir que é Isa Lema, que está sentada aquí na primeira fila. Isa era compañeira de facultade, é amiga, é veciña. Eu aputeaba moito porque cando ela falaba con nós, aquí está Chema tamén, Chema, pero máis Isa, non? Cando ela falaba con nós, falaba así normal, e despois, cando iba á radio, cambiaba totalmente, eu lle decía, pero Isa, por que pones voz de línea caliente? E entón ela se enfadaba moitísimo comigo, porque ela falaba así bruta como eu e tal, e despois chegaba buenas tardes, Cuac FM. Entón, era unha cousa magnética, pero magnética era a radio, magnética era magnéticos, non? Que nos estaban detrás das ondas e que dun proxecto, dunha ilusión, dunha idea, nunha universidade onde, por certo, non había periodismo, que é unha cousa curiosísima, nin comunicación, nin nada diso, pois se creou esta radio comunitaria que nos mantiña informados permanentemente, que deu voz a quenes en épocas universitarias, non con reitores tan simpáticos como este, pelexábamos por unha democracia na universidade, podíamos ter ali un altavoz para explicar os cambios que eran necesarios, e todas aquelas xornadas de moitísima reivindicación na universidade, cando, pois, de repente, alguén se lle ocurría que había que pedir algo e así, sin pedir permiso a súa delegación do goberno nin nada, convocábamos a través de Cuac o corte de Alfonso Molina, e con un par, por exemplo, baixábamos de Elviña cos da Zapateira, salían un pouco antes os da Zapateira, collían os de Elviña, e despois sempre había algún que se botaba ali o monte non, Alfonso Molina, facía así, os coches paraban, e alá íbamos sin permiso ningún cara a Plaza de Ourense a pegar berridos. Pois iso era Cuac, era participación, era democracia, era unha radio viva, segue sendo, non? Eu que son tan fan da radio, porque o meu regalo preferido de todas as navidades, como hai moitos nenos, vou non contar, os Reis Magos trouxeronme, cando eu tiña 16 ou 17, un transistor,
Panasonic de pilas, 4 pilas leva, gasta Dios, pero aínda o teño. Ven conmigo dende a selectividade ata o día de hoxe. Teño permanentemente a radio encendida e, como di Aimar Bretos, que a mí me gusta moito esa reflexión, non? Ti podes ler o xornal, podes ler a prensa digital, podes ver a tele, pero a radio é o único medio de comunicación que pode ir contigo á ducha. Eu levo o transistor á ducha todas as mañás, por suposto, pois moi orgullosa destes 30 anos, moi orgullosa desa loita que emprenderon no ano de 17, cando os defensores da liberdade decidiron pechar CUAC, que renaceu un 1 de novembro do 18, unha data tamén simbólica, e que mantivo viva pois, a chama da información, non? CUAC tamén son aqueles 3 malotes do fondo bebendo garimba mentras os demás aquí traballamos xunto a Manel Cráneo. Non, ti xa sei que non estás bebendo. Simplemente remato parabenizando a todas as parrulas, a CUAC FM, moitísimas grazas por seguir informando, e ao meu querido Manel, remato con esta frase de que bonitas son as ondas radiofónicas, así que por 30 anos máis. Moitísimas grazas. ...15 minutiños para falar un pouquiño do libro e do que supón para todas nós ter este artefacto que podemos levar antes de dormir e repasar eses capítulos, porque ademais, como os que temos a sorte de coñecer a casi todo o mundo que participa no libro, pois é como diferente. Gustaríame moito que fagamos outros actos máis adiante, unha vez lido o libro, no que a xente fale entre sí sin coñecerse e diga como me gustou o teu capítulo. Eso é o que mola de CUAC. E agora, deixevos con eles, é importantísimo. Idevos pensando a vosa intervención, porque aquí estades precisamente non só para recibir un libro, senón para comentar o que vos apeteza sobre pois, os que participachedes, os que quedachedes fora, que buscaremos un xeito de que todo o mundo que non está no libro poda escribir un texto e acabe podendo ler calquera, porque realmente somos conscientes de que pasaron máis de 1.500 persoas por CUAC. Si xa nos deu chollo 77, imaginadevos que nos poñemos a chamar a 300. Deixevos con eles, 15 minutos. Quen arranca? Mariano, venga, te tocou. O metí este moderador, tens que dicir que quen arranca. A que liastes, porque fostes vos, nos pasábamos por ali, non? Bueno, non sei moi ben que dicir, porque a verdade é que non preparei nada disto, estaba ocupado con que soara e tal, pero imos ir polo principio. O principio é que hai pois 6 meses, 7 meses, 10 meses, unha cousa así, nunha asamblea, dixemos que imos facer para celebrar o 30º aniversario. Dixo Roberto Catoira, podíamos facer un libro do que aprendemos que temos que facer con Roberto Catoira o que facían con Nasuranze Turiso Bardo. Enganchalo, atalo, amordazalo e non deixarlle falar. Porque, claro, se xera esta necesidade inexistente de facer un libro, e logo, claro, hai que enchelo. E dis, encher, a ver se chegamos a 100 páxinas e tal, e un cuarto de hora despois vas polo 5º tomo da Enciclopedia Británica. Evidentemente, neste libro son todos os que están, pero non están todos os que son. Falta moitísima xente, pero unha chea dela. Non é unha presa, son moitas, moitísimas persoas. Porque, basicamente, unha radio comunitaria é iso, é abrir a porta e que entre unha comunidade, que neste caso é unha cidade enteira. A pesar de todo, e aquí imos falar do noso libro, que non é este, a pesar de todo, as radios comunitarias levamos dende o ano 78 nunha situación de precariedade e limbo legal. Eso que quere dicir que sobrevivir para unha radio comunitaria é unha tarefa complicada, non, prácticamente imposible. De feito,
de non ser polas institucións aquí presentes, porque as que non están, bueno, as que non están fixeron o posible para que desaparecésemos, non? Pero de non ser polas institucións aquí presentes seguramente non tería sido posible, porque Coac non paga luz nin auga, que a paga Ricardo, non? Claro. Porque o libro non o sufragan os socios de Coac, os paga o Concello. Marchou Vinés, pero que é o Concelleiro. E porque os equipos normalmente os paga a Deputación. Os grandes saltos tecnolóxicos nos poñemos o cerebro, pero os aparatos non saen da nada. Non? Quero dicir isto porque se comparamos con outros estados da Unión Europea, para que vos fagades unha idea, o Estado español gastou este ano en medios comunitarios 0 euros. En Francia, case 30 millóns de euros. Eso que posibilita? Pois posibilita que ali as radios comunitarias sexan un axente relevante na comunicación, impulsen a comunicación local e eviten os que se chama desertos comunicativos. Non? E aquí temos, por exemplo, non sabemos que somos a radio que non conta, non? Pero vou contar unha cousa que é que Puritito populismo isto. Vale. Decía, hai unha emisora que estaba, que sí que contaba, que ten unha licencia que non emite dende a Coruña ningún minuto do seu contido. Ningún minuto do seu contido. Nós estamos na trincheira, imos morrer na colina da radio local, imos morrer na colina da comunicación de proximidade porque paga a pena. Porque aínda que todo nos empurre a discursos universais e toda esta cousa de internet, escucha todo o mundo é ninguén, vale? E tamén temos que recoñecer algún erro que levamos cometidos nestes 30 anos. Por exemplo, nós cando empezamos hai 30 anos eu pensaba que o que dicía Bertolt Brecht que está na solapa do libro, non? Que se democratizábamos os emisores, pois a comunicación ia ser democrática. Se democratizaron os emisores e non se democratizou a comunicación. O pequeno oligopolio que antes eran os emisores agora é máis pequeno aínda e teñen o canal. Que é un rollo que bastante intelixente pola súa parte, porque ti se tes... Imaginamos que tes un poder fáctico, por exemplo, a conferencia episcopal, e queres dicir cousas, e tes unha radio, todo o mundo sabe que tes unha radio, claro. Pero supoñamos que ti queres influir e que non se saiba que influes. Entón, ti tes, non sei, escolle dunha letra de abecedario. X, por exemplo. Non es ti, é a xente. Ti controlas as mensaxes igual, unha cousa que se chama o algoritmo, que non é ninguén. Por aquí temos algúns programadores de algoritmos que saben que os algoritmos son alguén e obedecen a alguén tamén. Simplemente nos cambiaron os sitios nos que nos facían pupa e non nos decatamos de nada. Entón, valga este libro, esta intervención, ¿no? Para que reflexionemos sobre estas cousas e que o contemos, porque mentras estas cousas acontezan, as radios comunitarias van seguir sendo necesarias. Bueno, pois, boa tarde a todos e a todas e, en primeiro lugar, pois, moitas grazas a Coac FM por convidarme a formar parte deste acto, que non esperaba para nada este convite, foi unha cousa de última hora, pero a verdade é que é moi bonito, non por estar aquí arriba, diante dos micros, sino porque é moi bonito ver caras coñecidas de toda a vida, xente a que seguimos vendo despois de haber pois aprobado a nosa carreira universitaria na UDC, verdad? E que logo pois a xente que está noutra universidade, como é o meu caso, na Televisión de Galicia, en un montón de sitios, non? E que, sin embargo, un día 30, mira que non hai nada que facer o día 30 de decembro,
pero que estamos aquí todos e todas, non? E iso, bueno, pois é a manifestación de que hai algo que nos une a todos e que é o amor por CUAC, non? Pola asociación e, sobre todo, o que xestiona a nosa asociación, que é a emisora de radio comunitaria CUAC FM. É moi formoso estar aquí tamén despois de ter lido este libro, porque o ser autora e membro do Consello de CUAC, pois tiven esa oportunidade, non? Tiven a oportunidade de poder cotillear, non? E ver pois o que escribichedes moitos e moitas de vos para este libro, e a verdade é que é moi emocionante. Non sei se é moi emocionante porque formamos parte desa historia, ou é moi emocionante porque a xente, moitas delas, pois deixaron os seus hígados, verdad? E o seu corazón nesas verbas e tamén construindo esta parte da historia. Hai 5 anos, máis ou menos, ideamos un documental, verdad? Nada que ver. E temos o director do documental de Nada que ver aquí no salón, neste hermoso salón. E o documental máis rentable da historia, porque todos os anos imos á universidade, o proxectamos na facultade e Iago sempre ven, gratis, verdad? Sempre chamamos e sempre ven. Isto é rentable, non? O tema de mantenimiento del software gratuito é algo que temos todos. Pois este caso de mantenimiento del documental tamén é algo que nos... A ver agora como facemos o mantenimiento del libro, pero bueno. Fixemos un documental, non? Hai máis ou menos ideamos un documental hai 5 anos. E cando fixemos este documental e o dirixiu Iago Prada e el fixo as entrevistas que quiso facer, aconsellada por nós, pero moitas pois fixoas porque el quiso e demais, moitos de nós quedamos con este sabor de boca de o documental mola moito, non? Pero por outro lado, hai moitas cousas que pasaron en CUAC que non se contaron. Hai moita xente super importante en CUAC que non saía nese documental e que deixou a súa pegada en CUAC. E eu creo que este libro é como unha segunda oportunidade de recoñecemento e autorrecoñecemento de todas esas persoas que pasaron por CUAC, que traballaron en CUAC, que estiveron en CUAC, que construíron CUAC, que loitaron por CUAC e que tiveron oportunidade tamén de escribir a súa experiencia en CUAC. E seguramente non sea o último libro, tampouco é o primeiro libro de CUAC, non? Temos un libro sobre a alfabetización mediática e medios comunitarios, pero este é outra cousa, non? Xa non é nada académico, xa non é nada de investigación e acción, isto é outra cousa, isto é emoción, isto é alegría, isto son bágoas, verdad? Isto son ganas de contar as cousas, de contalas de outra maneira, e isto son ganas tamén de pelexar pola democracia mediática, non? Polo acceso libre e igualitario aos medios de comunicación. En iso estamos todos. En iso estaba esta xente no ano 95-96, en isto estamos no 2025 e a punto de comenzar o 2026, non? E hai dúas lembranzas, eu creo que hai tamén neste percorrido do libro hai 2 hitos moi importantes. Un, do que me tocou falar a min, que foi o apagón. O intento, mellor dito, o intento de apagón. Porque é verdade que apagamos a FM, pero nunca calamos na internet. Polo tanto, tampouco denostemos a internet. É importante estar aí. Pero houve outro apagón, e foi apagón do 2002. E a min especialmente me doeu moito ese apagón, porque coincidiu co Prestige. Eu era estudante, non? Da Universidade da Coruña, estábamos así pelexando, estábamos, facendo programas de radio, e de repente, alguén no reitorado daquel momento decidiu que sobrábamos nunha nova facultade, que era a Facultade de Filoloxía, non? E xusto, nese momento, nese ítere de casi un ano, sen poder emitir nin na FM, nin sequera en internet, porque daquela non tiñamos este acceso a internet, nese intre aconteceu o Prestige. Eu sempre o levarei comigo no corazón, a imposibilidade de contar o que estaba pasando en CUAC FM
cando o 90% dos medios de comunicación deste país mentían sobre o que estaba pasando nas costas, sobre o que estaba pasando nas praias. A vista dos movementos que hai políticos a nivel estatal, a nivel europeo e a nivel internacional, eu gustaríame, e non son religiosa, pero se o fora rezaría, para que nunca máis teñamos outro Prestige no que Quack FM non poida contar o que está pasando. Iso depende de todos vós. E como na radio o tempo é moi importante, creo que xa rematei os meus 5 minutos de exposición, pero non podo deixar de recoñecer o traballo dos que sempre están detrás, dos que non están diante dos micros, sino os que están detrás do micro. Detrás deste libro está Mariano, está Tomi, está Superestela, brutal, o de Superestela, e destas do micros de Quack está pois moita xente que non estaba no documental e aquí me gustaría reivindicar tamén hoxe Roberto, Bea, bueno, Mariano tamén, porque non contábamos con que estivera hoxe aquí, isto foi unha cousa de sorpresa. Chema Casanova, que estiveron Mariano e Chema Casanova onte hasta as 11 da noite intentando levantar o internet da emisora porque petara, non me lembro que aparatexo dos que hai por aí. Está Aiber, que tamén está detrás das nosas apps. Hai un montón de xente que non está normalmente dentro dos micros, pero que sen eles non seríamos nada. Moitas grazas, rapaces. Gracias. Tócame outra vez, non? Bueno, vou facer algo... Antes fixen algo estructurado, perfectamente con un guión, agora vou improvisar. Eu nada, volvo a agradecer a todos o que comentaba agora Isa, efectivamente no documental faltaba xente, no libro faltará xente tamén, moitísima. Como decía Tomi, hai 1.500 persoas, máis de 1.500 que foron pasando pola radio, máis de 500 programas. Se todos se puxesen a contarnos, parece que me escoito como soplando todo o tempo, se todos se puxesen a contarnos a súa historia e, sobre todo, a historia de como se enamoraron de Quack, sería, vamos, aínda máis emocionante, porque cada un a súa maneira entrou aquí, moitísimos, porque eu coñezo un montón de testimonios e pasoume a mí mesma de ir de invitado a un programa, e seguro que a moitos vos pasou aquí, e decir, ai, como me gusta isto, ou coñecer a Tomi e que nos líe e logo vir a radio, pero sobre todo eso, participar en un programa e decir, jo, que medio máis bonito, que xente máis guai, e logo empezar a formar parte de Quack FM. A min, xa digo, pasoume no 2017, hai xente que sei que a trouxen eu, por exemplo, teño ali a Fer, que veu da miña man un día tamén ao programa que facía eu de música e cine, e quedou. É unha historia que cada un ten de como chegou aquí e como se enamorou da radio, e tamén a historia de todos os que siguen pasados tantos anos. Está aí Pablo Rubén a tope, que porque non hai un Oscuac, temos que facer un honorífico, super honorífico, máis non bello, vintage, de Quack FM, xa tes un pin, non te queixes tampouco, pero... E, por exemplo, desinformativo, no que tamén participo agora, é que vamos pola temporada 23. O sea que, olvidouseme decirlle antes a Inés, pero se alguén a ve que lle diga, xa que pongo o transistor pola mañá, que os martes redifundes ás 8 da mañá o desinformativo. É moi interesante. Todos son os programas de... todos os programas de radio son, e todos os programas de radio en algún momento, ou de xeito habitual, traen historias que, como sempre decimos, non nos chegarían de outra maneira, probablemente. O que decía Mariano de que ao mellor esta radio non conta para algúns, por sorte conta para moitísima xente, que non tería outro sitio onde ir a contar un problema, unha situación,
ou facer algo didáctico dun programa, que tamén temos moitos programas que nos enseñan moitísimas cousas. Entón, para min, outra vez máis, orgullo e volvo a sentirme super pequeniña porque hai moitas cousas que coñecía de Cuac, fun coñecendo ao largo destes anos, moitas cousas que coñecí no documental que non coñecía, moitas cousas que coñecí no libro, e xa digo, xa la puides escoitar as 1500 historias das 1500 persoas que formaron parte. Así que, nada máis, doulle a palabra a Estela, que, como dixo Isa, super Estela, ten moito que contar deste libro porque traballou tamén como unha leona polo libro. Parezco nueva, caracho. A xente di que cando me coñece primeiro pola voz, antes de verme, que non pode ser, non lle cadra nas contas. De feito, outro día chegou unha rapaza que me coñecía pola voz á emisora e díxome, pero tú non medías 3 metros. Eu dixenlle, sí, pero el 1,5 metros que me falta lo dejo en casa, para non asustar a nadie. Que me chamen Superestela soa cachondeo tamén, non? Pero, bueno, moi agradecida. Entendo por que o din, porque son unha matada, non é por outra cousa, non pensedes que é unha cousa... porque sí, porque, bueno, son currante, curro moito, gústame moitísimo que fago ademais, ainda por riba atopo a xente como esta que me lía, e me lían cousas super bonitas, Catoira, ya hablaremos, non sei onde andas, pero xa falaremos, anda por aí, escóndese. E, bueno, por suposto, repito, o único que quero reiterar son as grazas absolutas. Aquí traballou moita xente, moitísimo, non fun eu sola, vale? E nada máis, vamos, por favor, a dar paso a todas esas compañeiras e compañeiros que temos no público e que tamén podíades estar aquí con nós, porque tamén participades no libro. Veña, pois... Agora sí, me subís o micro aí, por favor. Ben, temos a Sebastián, un dos compañeros de última xeración. Está entrenado para correr moitísimo, para chegar a calquera que levante o brazo. Así que, por favor, non se me corten agora, que estamos entre familia, estamos facendo un programa de radio, isto ten que ir flin, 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 así que quen pide o primeiro micro? Xa vai correndo Sebastián, atención, temos aí un compañeiro que se atreve. Bueno, a ver, sí. Esto es como soltar un cordero en medio de los lobos, ¿no? Porque aquí, de todos los locutores de aquí, que no queráis hablar, no me lo creo. Pero yo quiero resaltar dos cosas de Cuac que me gustaría que no quedaran en el olvido. Una es la parte asociativa, que me parece que es importantísimo. Cómo funciona esta comunidad a nivel asociativo. Me parece importantísimo porque funcionáis muy bien, funcionamos muy bien. Algo de lo que me alegro de pertenecer, ¿no? A mí eso de que me den las llaves de su casa, si un día llegas a la asociación, fue algo que me dejó impactado. Yo no sé si os pasó a vosotros. Eso, ahí tienes las llaves, ahí tienes la radio, úsala. Te hemos enseñado un poquito, ahora úsala. Y eso a mí me dejó impactado. Y dos, por la parte que me toca, hablar de minorías, ¿vale? Somos la radio de las minorías. Algunos programas no sabemos el nombre y apellidos de las personas que nos escuchan. ¿Vale? No estamos en el EGM, gracias a Dios. Estamos en las casas de la gente. De la gente que lo sabemos, te digo, lo sabemos quién no nos escucha y quién no nos escucha. Pero nos da igual, porque hacemos la radio para nosotros. Cuando hacemos la radio para nosotros, no nos importa si nos escuchan 5, 500 o 5.000. Entonces, somos la radio de las minorías, algunos programas hablamos para minorías y eso me parece que la radio necesita emisoras como Cuac para que tengan voz esas minorías. Solamente eso. Máis man por aí, sí, vale. Poñedevos de pé, porque senón... Sí, bueno, esta foi unha encerrona total sucesosa, pero agora pode pasar aquí o testigo, nada, eu solamente grazas por existir, grazas por ser, longa vida a Cuac FM. Eu non fixen, eu son a única persoa que non fixo ningún programa en Cuac,
mal feito, estou a tempo de rectificar. E nada, eu fui a programa en Radio Coruña, sobre a tropa da tralla, e unha vez chamou unha señora indignada, era por tempo do carnaval, porque dixo, aí cantouse unha canción, e dixo que era unha canción do Moucheiro de Biollo. E non é do Moucheiro de Biollo, é do Quereré da Silva, o meu home. Claro, o problema é que eu non sabía que era o Moucheiro de Biollo, ni era o Quereré da Silva. Hai unha visión das radios comerciais do que é a realidade pequeniña, e no que está este tsunami de vida que representa Cuac, e que non pode acolgar. E agora, de novo, pois, un pequeno texto que escribín, e de que agora tenes televisión, medios técnicos prodixiosos, e máis nada. Era igual de maravillosa radio cando facíades unha mampara de baño para separar a locución con caixas de ovos. Porque, como di un referente máximo que Carlos Blanco, di que facer televisión é como ir en avión. Lévate, pero ti non controlas nada. Pero facer radio é como ir en moto. Sentes as curvas, deixas, sentes o aire na cara. Bueno, pois aquí estamos moitas persoas indo en moto, disfrutando da vida, desas ondas maravillosas e que nos dea moitas veces e moitos anos o vento na cara grazas á maravilla de Cuac FM. Estou vendo a moitas... Mira, Víctor, aquí, menos mal. Había un momento de pausa, temos a Víctor para salvar esta pausa. Claro. Non podo, presidente, quero reivindicar eu tamén unha cousa, que é algo que ocurre moito a xente de Cuac, que é a cervexa. Quero dicir, a mí me liaron con unha cerveza na mano. Aí en Isalema, unha noite, estábamos na rúa Sol, nun bareto, que non lembro ni como... Esa non existe, pero non importa. Aquela noite era o mellor momento do mundo. Por amigos en común. Coñecín a Isa unha noite desas e dixome, tú tienes que hacer un programa en Cuac FM. E eu dixo, por supuesto. ¿Dónde hai que firmar? E ala fun. Estiven 7 anos en activo en Cuac e logo en pasivo. Entón, bueno, quero reivindicar porque a cervexa é amarela, pero o pico, o micro de Cuac tamén, o pico de Pato tamén, probablemente o meu fígado tamén. Entón, que vivan tamén eses momentos de fora da radio onde facemos as migas e vemos os Cuacs e todos eses eventos máxicos onde facemos eso que quere todo que pagamos, que comentemos cale o noso artigo que máis nos gustou, o noso escrito que máis nos gustou. Así que viva a Cuac e que viva tamén a cervexa, as bebidas espirituosas en xeral, con moderación. Sebastián, aquí, Antón. Antón, ponte aquí, así te ven a afición, porque se non estás aí coa columna. Nada, eu quería... Ponte máis po medio, veña, non sei se estás tímido agora. A Cuac FM, pois ter, aparte do que de todo que falaste xa, pois considero un pouco a canteira de moitos de nós que gracias a Cuac FM pois tivemos a sorte absoluta de sair a outros medios. Entón, se non fora por Cuac FM sería imposible, por toda a xente que traballa aí. E a sorte tamén que temos de estar aquí, porque vemos como pasamos de o que decía Xuxo, dos ovos na parede, e da radio do transistor cunha antena con papel albal para poder escoitar Bichos Ángeles de Destrucción, a pasar a ter unha app, escoitala no coche tranquilamente, podcast e tal. Tamén ten moita sorte de ter vivido todos esos anos. Propoño tamén facer unha especie de votación non, pero bueno, unha listaxe de os nomes dos programas, porque aí hai de todo. Sí, home, que te queres? Estás en Cuac FM. Aquí temos... Non ligo o libro, que tamén gracias por chamarme para... Perfecto, mira, Mariano, pon esa cara de... Vaime tocar facer o cartaz cos 500 e pico programas. Está escapándose todo o que pode, que non te toca a ti. Vale. Por falar, tocou ya...
Bueno, xa fixen os 8 anos, No, eu te paso a lista. Imagínate o vello que son que fixe xa dos 8 anos, dos 2 anos, dos 3 anos. Eso da parte dos puriles de Quack FM. E máis nada, tamén agradecer que me deixaran participar no libro cunha ilustración. Un bico a todos os quaqueiros e as supergueiras, que sodes o máximo. Oci e Nino despois. Por agora teño a Nino apuntado de segundo. Sí, quería saber como robótica. No, ahora sueno bien. Vale. ¿Qué se va a hacer? Bueno, yo solo quería decir que, bueno, me encanta poder estar aquí porque en principio no podía, porque teníamos bolo hoy en la barri, pero se cayó. Así que mira tú, la magia de la radio y la magia de la vida. En fin, no, decir que mola mucho Quack FM, mola mucho la cantidad de cosas que se hacen, mola mucho decir, pues hacemos un documental, pues hacemos un documental. Pues hacemos un libro, pues hacemos un libro. Yo soy de los que salí del documental, en principio me va a salir en el libro, al final me he liado también. Y nada, decir que encantado de estar aquí y que ojalá duremos, no 30, 50 años más, y yo pues sigo vivo, pues maravilloso. Un abrazo a todos. Nino por ali, Nino. Non podo estar calado, pero que ten. Son presidente de unha asociación que quero parar. Eu empecé en Quack FM de principio de todo. Fixe preparatorio de Quack FM, despois aprobei e pasei a primeiro de Quack FM. Estuve uns anos en Quack FM, logo marchei, empecé a vida, tal, bla. Un día me chama alguén e me dice, vas a venir al 15º aniversario de Quack. Hostia, pero eso ainda suena. Sí, tal, joder, ten un montón de xente. Ya non dou crédito. E fui, por puritísima curiosidade, e tal, e cheguei ali con un nombre de coñac, fundador, e tal. Creo que foi nun hotel Ática, unha cosa así, sabes, e cheguei ali e dixen, buah, tío, pero hai mogollón de peña. Non tiña nin puta idea de que isto estaba carburando tanto. Marchada e tal. Entonces, bueno, desde aquí era, desde o 15º hasta hoxe, o sea, 15 anos, observo absolutamente asombrado, sabes, a capacidade que isto de convocatoria, de xente boa, ademais. Solo teño 3 palabras ou 4, tres. É unha cousa tal que así que hai 30 tantos anos empezamos, botamos a semillita esta de Quack FM, e eu digo, Marcos, Mariano, Tomio, Roberto, que un carallo contaba. Aquí temos a Pilar. Ah, está Pepe, vale, pues Pepe e despois Pilar. Boa tarde, parabéns ante todo. Todo o que teña que contar da miña relación con Quack está prácticamente no arquivo como programa externo. Dos primeiros que confiaron en mí foron o equipo de Quack FM e a Rede de Orellas non sería o que é sen Quack FM, sen o apoio que me deron. Saúdos e parabéns desde Radio Filispín, a vosa emisora irmá de Ferrolterra, de Terra de Trasanco. Comparto moitas das vosas vivencias, moitas caixas de ovos e moitos recordos deste tipo. Seguimos na loita, seguimos aprendendo moito de vos en contacto e moitas grazas, que en certo modo tamén consigo familiar en Quack. Buenas tardes. Yo estoy aquí por cariño inmenso y agradecimiento más grande todavía a Quack FM. A mí no conocéis ninguno, algo 2 o 3. Pero yo soy sobrina de la persona que da nombre a la biblioteca de Quack FM, de Paco Dotras. Y en nombre de él, que ya no está entre nosotros, y en mi nombre, quiero mostrar
todo mi agradecimiento de cariño, que me repita, porque Quack FM es una gran familia en donde uno llega y se siente como en casa. Lo que decía el compañero, te dan la llave, tú sabes a qué hora entras, abres, cierras, te vas, apagas, enciendes. Y no tienes que dar cuenta a nadie nada más que a ti mismo. Después de estos 11 años y medio que dejamos la radio, en los 2 meses mi tío falleció, os seguís acordando de avisarme, de llamarme, de contar conmigo. Y cada vez que esto sucede, de verdad que es que me siento llena de emoción. Y además, y para más siempre, habéis contado conmigo para que escriba sobre la gran amada y mi tío. Eso ya es lo más de lo más. Así que gracias inmensas y por siempre. Y viva Quack. Última ronda. Fer. Hola a todos, chámame Fer. Non é que este imitar a Sergio Dalma, e que, perdón pola miña voz, de que Papá Noel pode regalarme unha gripe este ano. Puto loco. Eu quería poñer en valor de FM o espírito pioneiro, porque pouco abrindo camiño a algo que a día de hoxe é común na mocidade, que ese ímpetu pola comunicación. Nós daquela non tiñamos referentes. Quack se abriu paso sen referentes. Hoxe un neno ve o YouTube, ve o Twitch, ve xente da solidade que fan o seu propio programa desde a súa casa, teñen acceso a medios, está bastante normalizado. Pero cando empezou Quack FM non había nada disso. Empezou Quack FM era abrir o camiño inexplorado. Dá un pouco de rabia de hoxe cando vexo que a xente reflexiona de o podcasting trouxe de volta a xéneros da radio que xa non se tiran como radionovela. Canta xente aquí non fixo radionovela en Quack, non? Isto xa ocorría en Quack 20 anos antes de que se falara de que se o podcast de que se novas plataformas. Eu creo que é algo moi a poñer en valor. E ademais podíase, porque había total liberdade, hacíase o que se quería. Bueno, está colando un pouco sobre o pioneiro, de feito era tan pioneiro que a veces era complicado explicarles a familia e aos amigos que cara estábamos a facer tanto tempo en ellos que unha caseta na zapateira, non? Eu creo que de hoxe o meu pai siga a pensar que a mí me estafaban. Eu creo non mo digue con cara de no, pero eu creo que se me preguntas, eu creo que pensa que eu era o único que non cobraba, non? Que o resto estaba traballando, vamos, que bueno, que tampouco preguntei nunca, eu espero que sexa así, non? Pero bueno, o caso é que todo tiña que haber algo de novela, tiña que haber programas sobre animales, programas sobre cine, programas sobre filosofía, recordo de cousas que, bueno, desde logo non eran sensaciones de ver, tiña que haber incluso os especiais de fin de ano, que quero comentar porque é o último que me dediquei eu en Quack, que era facer os especiais de fin de ano, xa que estou aquí, día 30, pois feliz ano novo a todos. Vale, imos por orden. Marga, tamén aquí, vale. Marga, Marcos, Mónica e Paula. Vale, bueno, hola. Puxéronme aquí por algo, Quedou claro que sei os nombres de todo o mundo, claro. Parece de radio que non claro. Quedou claro que son Marga. Eu, bueno, quería dar as gracias a Quack porque unha nena que xogaba a facer radio cos amigos, bueno, con os amigos cos que me criei, que pasaba moito tempo na súa casa, para min, como din Isa, como dixo Isa, entrei primeiro como invitada, e fun pouquinho a pouquinho volvendo, e agora son, gracias a Estela e a Josi, unha malhumorada máis. Entón, cumplirse parte do meu sonho, que era facer radio.
a outra parte que cobrar por facela, pero eso xa virá, bueno. Está, sí, igual non a solución igual. Bueno, pero a verdade é que gracias a CUAC por cumprir por lo menos unha parte do que eu soñaba que era facer radio bueno, ainda que non cobre, pero por lo menos sale máis barato que a terapia funciona igual. Gracias. Bueno, eu como Nino, o nome de Coñac tamén, fundador, membro dese quinteto fantástico que fai 30 anos asumimos un reto imposible, vale? Que era levar a liberdade, levar a non censura a comunicación universitaria. Gracias a xente que naquele momento tiñamos unhas ganas enormes de facer moitas cousas e unha tolemia importante por querer ser libres e por querer estar ali. Estamos hoxe aquí, vale? Eu teño orgullo de nai, orgullo de pai, como os cinco que somos os fundadores que estamos aquí. Quero agradecervos a todos esa implicación durante todos estes anos. Non tedes nin idea do orgullo que sentimos. Eu en primeira persona, pero Roberto que está aquí, Nino, Nani, Toni, o orgullo que sentimos de ver que nos temos convertido como asociación. Nunca pensamos que íamos chegar a donde estamos agora. E iso é algo que é mérito de todos vos, vale? Mérito das institucións, Ricardo, que somos coetáneos, coincidimos na época inicial na universidade, de Inés, que non está, pero o mérito é de cada un de vos, vale? Xurxo, teño que dicirse que son, como contigo, o único que non fixo radio, programa de radio. Ahora somos dos, temos que quedar para facer un programa cando, ahora, o ano que ven, vale? Quero agradeceros a todos que podamos estar aquí, porque isto é algo que nunca soñamos e que me gustaría soñar de cara ao futuro que dentro de 10, 15, 20, 30 anos volvamos a así. Viva CUAC e viva todos e cada un de vos. Bueno, a ver, eu non quería falar, pero xa portos, non? Xa que estamos, que non nome do programa que fixen, xa que estamos, pois agora falamos. A ver, vendéseme moitísimas cousas á cabeza, pero para eso está o libro, vale? Se xa ledes o libro e xa vos contar máis cousas. Aquí agora só se pode decirvos que non sabedes o que fixestes, vale? Porque estades falando agora mesmo de que se nos liamos, esta liada vai se recorda. Porque estamos aquí moita xente de moito tempo que quere falar, que quere facer, xa vai por aí un programa que non sei que, aquí Fer, que xa nos quere dar as súas maña mesmo, en fin, eu xa escoitei aquí atrás que non o vou decir, porque non o vou decir, pero xa escoitei cousas, vale? E xa sabedes a miña frase, vale? As cousas non se fan soas, pero está claro que a xente que as fai igual mola moito. Bueno, eu son Paula e fai unha serie de anos, aí por 2012, enchemos CUAC FM de xente que estábamos con unha cabra, de psiquiátrico, con diagnósticos, con títulos, estos duros, fortes, esquizofrenia, trastorno bipolar, estas que dan medo. E nos deron as chaves, igual que os demais, nos dábamos medo. E entón a mí dimos as chaves e fixemos o programa de Radio Prometea, que foi unha das cousas máis importantes que pasaron na miña vida, e non é broma, e non só para mí, para as compañeras, están porque algúns, está Iván, está Gemma, e tamén quero saludar a Petiño, a Miguel, a Floren, a Martín, a Mau, bueno, e seguro que se me queda xente por o cambio, porque pasou moita xente que veo e que marchou, e que era intenso, era intenso. Pero, a pesar da intensidade e das dificultades e de todo, se agora escoitades que se avanza algo en dereitos das persoas con diagnósticos psiquiátricos, se avanza algo na concepción dos dereitos das persoas con discapacidade e demais, se os escoitades por aí na prensa que se avanza algo, pois que saibades que
aquí en Cuac e en Radio Prometea puxose moito aí para iso tamén, vale? O sea, contribuiu moito a todos esos avances de outras radios todas tamén do resto do Estado, pero bueno, que con toda a dignidade. Vou citar vou en serio, vou citar a Angela Davis, que decía que o feminismo é a idea de que as mulleres somos persoas, e Radio Prometea era a idea de que as persoas con diagnóstico psiquiátrico somos persoas. Gracias, Juan. Gracias, Paula. Gracias, Iván, que fixe bueno, ahora mesmo non me lembro, pero tranquilamente 7, 8 programas de Cuac FM, e o mellor de Cuac FM pois foi a xente que coñecín aquí, así que gracias a todos vos por llevar o micro, o me dieron un libro. Colgado, vou falar. Se estamos aquí, parece que é en parte por culpa miña. A outra parte é porque con Cuac FM teñen o feo vicio de facerme caso cando falo. Así que son moi dicimos cousa. Hai que facer unha serie. Bueno, temos... Lucía, ven para aquí porque aí non chega o micro. Estaba ali o fondo sur, así a xente golfa estaba no fondo, como sempre, cando ías ao colexio. Eu creo que Lucía colle situación central, porque é o mellor, sí, para que te vexan ali. Por lo menos que te vexan os compañeros do fondo. Non quería falar, pero... Pero como presidenta da Academia Galega de Audiovisual... reflexei no capítulo que me pediron e que escribí con moitísimo agarimo, e é que o contrario que na vida, que di que as segundas partes nunca foron boas, penso que é máis bonito todavía a segunda vez que estás en Cuac que a primeira, porque a primeira moitas veces non che dá tempo a apreciar o que significa para ti e o que ti significas para Cuac, pero cando volves tempo despois, pois convidada a un programa de Genials, gracias. Ou porque volves a facer un programa ou porque colaboras con un xeito, nese momento, coas canas e co peso dos kilos, porque non son kilos, é cando aprecias o que significa Cuac. Así que estades todos a tempo de volver, porque é ainda mellor que a primeira vez. Creo que Pilar pediu alguén máis, porque a Pilar imos lle dar o último turno para pechar isto, porque senón os pinchos vanse quentando. Non sei se se enfrían ou se quentan, igual. Non hai ninguén máis que vaya a intervir? Pablo. A ver, se non o pides... Bueno, venga, pois dalle o micro a Pablo. Dalle o micro. No, dalle o micro. Ímolo facer ben, que está grabando. Ainda que sexa un tópico, a verdade é que está todo bonito, dá gusto de escoitarnos. Ainda nos hai, por exemplo, a frase mítica de Católica de que Cuac é ese sitio fabuloso, onde o primeiro que pasa é que vas a coñecer un montón de xente fabulosa que non tiñas nin idea que existía. Eso é Cuac. Gracias, Roberto. Que de verdade que falaste moi ben, Paula, gracias, Lucía. Detrás de cada correo electrónico hai persoas, eso é maravilloso. Detrás de cada fallo da emisora, onte, hoxe mesmo, anteonte, oye, xa marchou a luz tal, pois unha persoa subindo, outra persoa subindo un par de horas máis tarde, subimos a entón, estaba baixando esto, agora parece que soa tal. É maravilloso
estamos moi agradecidos dese traballo. Por favor, non deixedes de facelo. Manda un correo contidos para tal. Mandas un correo contidos e hai unha persoa contestando. Gracias, Bea. Manda un correo a formación, hai unha persoa contestando. Gracias, Roberto. Manda un correo a comunicación, hai unha persoa coordinando. Gracias, Toni. Gracias, Mariano. Gracias, fundadores. Sobre todo, gracias a todos por hacer a radio. Gracias. Oye, yo gusto o micro gracias a Cuac, por eso volvo a falar. E é que antes se decirme decir o máis importante para mí, e é que o meu tío Paco Dotras, que comenzou facendo radio aos 85 anos, que deixou de facela aos 92, casi 93, unha das súas ilusións na vida era facer radio, e pude cumplirla gracias a Cuac. Eu mirei a noticia, unha reseña pequeniña, ideal, no teléfono, cheguei a casa e dixen, uns ollos pequeniños, abrei os ollos como a dous pratos, chamei, porque estamos nunha entrevista con Mariano e Tontón, que falou en todo, claro, non tiña nada que falar. E xa comezamos a facer o programa, eu pasei nas cartas, coa historia da mesa, gracias aos meus compañeiros, a súa paciencia, pero el tivo desde o principio moi claro o que tiña que decir, como, e foi moi feliz. Un motivo máis de agradecimento a Cuac. Antes de irnos aos pinchos e brindar como corresponde un día como hoxe, tedes que aguantar o último rollo de Tomi Desastre, porque o insomnio é unha cousa moi mala, e con este tema de que estábamos co libro para arriba para baixo, que si chega, que si non chega, chegou onte. O sea, non pensedes que levamos coas caixas aí, no. Chegou onte, estábamos aí coa gota gorda, como sempre pasa nestes casos. Entón, teño que lervos este texto, que ademais ven un pouco fío que dicía Marcos, porque agora vos lo conto, entendedes, porque casi me diches pé para isto que vou contar. Non marchedes que non... Bueno, un detalle, que non se vaya ninguén sin o libro, por suposto. Creo que hai alguén que quería levarse máis de un para a familia ou que sexa. Mentras quedan, podedes coller, vale? Con criterio. E iso, temos ali os pinchos e un espumoso para brindar. Pouco texto, grazas. Fai poucos días falecían dous referentes para parte das persoas que formamos parte de Cuac FM e para moita máis xente. Jorge Martínez, de Ilegales, e Robe Iniesta. Duro golpe, 2 días consecutivos. Para min, e sei que para máis xente de Cuac, hai outro artista con letras xeniais que é Josele Santiago, de Los Enemigos. Xa me caen os mocos. A súa canción Alegría deu título e é sintonía do programa que leva 23 anos en antena, que non é nada. Para pechar este acto, saíume unha noite o texto que quero dedicar a toda a xente que alá por 1996 formamos parte da primeira programación de Cuac FM. Ali ao fondo temos a Roberto, que quero pedir un aplauso para él tamén. E bueno, eso que dicimos, pues, os fundadores que xa nos nomeamos, pero hai máis xente aquí da primeira xeración, como Javi, por suposto, que aínda que chegou un poquinho máis tarde, Mónica, Bea, Antón... Bueno, creo que é un mérito, a Pablo Rubén xa non digo, porque xa o dixeches, creo que era un mérito importante que haxa xente que acaba de chegar e xente que levamos, pois eso, como os mobles ali. Ben, pois todo isto ven a conto de que Josele, ese home que pensa peculiar, compuxo unha canción que se titula Pensando non se llega a ná. E basándome niso, parín ese texto. Pensando non se chega a ná, e nós non o pensamos. Non pensamos que a Universidade da Coruña diría que non a ter unha emisora propia. Non pensamos que era imposible montar unha radio no campus da Zapateira. Fixémolo. Non pensamos que solicitar unha licenza por rexistro da Xunta de Galicia en 1996 sería tan importante 20 anos despois.
por se acaso, fixémolo. Non pensamos nin de broma que en só 19 días ían chegar 26 proxectos de programa. E sucedeu. Non pensamos que íamos convocar un concurso de maquetas que chegaban en casetes e van 27 edicións e máis de 3.000 proxectos musicais presentados. Non pensamos que íamos ter un piso alugado na cidade para xuntanzas, crear comunidade, veo aí a Javi Pollán, que aí estivo bastante naquela época, a ter un estudio de grabación, e todo iso sucedeu na Rúa San Xoán. Hai que poñer unha placa ali. Apuntemos. Non pensamos que coñeceríamos a Bea en Quack FM. Non pensamos que íamos ter que facer camisetas deste tamaño. Porque empezaron a pedir. É verdade. Que yo digan a ela. Non pensamos que alguén da UDC ia despistarse moitísimo e que uns obreiros chamarían á porta para dicirnos tedes que pechar e marchar. Non pensamos que seríamos capaces de reflotar o proxecto partindo de cero. Lográmolo. Non pensamos en ter que darlle o nome dun dos nosos estudios a un xornalista galego asasinado polo exército dos Estados Unidos. José Couso, non te esquecemos. Non pensamos en darnos premios a nos mesmos, pero unha vez que non los dimos, soubimos que había que botarse unhas risas e aos premiados berrarlle 3, 2, 1... Non pensamos que nos meteríamos ao noble oficio da carpinteiría para crear a caixa máxica do estudio Alexandre Bóveda. Non pensamos que íamos ter que gañarlle un xuízo á Xunta de Galicia para evitar unha sanción de ata 200.000 euros. Sí que pensamos que íamos gañar, e gañamos. Non pensamos que ia estoupar unha pandemia mundial e que teríamos que emitir dende casa varios meses e uns megacracks, tiraron para a emisora, empezaron a cablear aquelo, a mandar sinal polo mundo e fixeron o posible. Grazas. Iverson. Non pensamos no importantísimo que é confiar nas persoas e darlle as chaves da nosa casa, da súa casa dende ese momento. Non pensamos que Quack FM tería un documental maravilloso e que Iago Prada lograría contarlle ao mundo o que somos. E iso non é doado e creo que estamos de acordo que non o vira aínda Pecado Mortal, porque, a ver, está en YouTube. Iago, grazas. Non pensamos que íamos xerar tantas amizades, tantas parellas, non pensamos que íamos coñecer tanta xente fantástica doutros medios comunitarios e colaborar a fundar a rede de medios comunitarios. E non pensamos en gañar un premio Martín Codas ao mellor proxecto de comunicación musical de Galicia, gañámolo. Non pensamos en que un día, no turno de rogos e preguntas dunha asamblea, ia levantar unha persoa a man, ia levantar esa persoa que non coñecíamos case ninguén, unha persoa sen fogar, para dicir: yo solo vengo a daros las gracias y a comentar que soy del programa Radioactiva del albergue de Padre Rubinos
y que cuando se encendió la luz de Oner y escuché mi voz por los cascos, fui feliz. Non pensamos que un día, no ano 2025, íamos xuntarnos no Circo de Artesáns para presentar un libro colectivo que recollese dúcias de textos nos que queda clara unha cousa. Hai veces nas que actuar sen pensalo demasiado provoca sucesos que melloran a vida de miles de persoas e que creamos unha gran familia. E non pensamos nunca en gañar un premio Ondas, pero se ledes o libro, ides ler o libro, non? Bueno, remato. Xa o dixo o gran Arsenio Iglesias. Traballo, humildade, orde e talento. Permítome engadir e rodearse de boa xente. Viva Cuac!